Peóns de obras públicas como a este son algúns dos beneficiados co programa de Pue Emprego presentado este mércores na Deputación de Lugo que é o plan de fomento do emprego que dende a Deputación de Lugo puxemos en marcha cos concellos, para os concellos eh, de menos de 20.000 habitantes. 308 novos postos de traballo en 63 concellos da provincia, unha distribución que creará 72 novos postos na Mariña, 70 na comarca de Lemos e Chantada, 40 na comarca da Montaña, 39 na Terra Chá, 32 na comarca de Lugo, 28 na da Ulloa e 27 na comarca de Sarria. É unha programación que está dotada con 3,5 millóns de euros e que financia os custes laborais de eh, novos traballadores que van a reforzar os servicios públicos dos municipios. Son perfis que decidiron os propios concellos, respetando a autonomía eh, local, e que ven a financiar a deputación. De emprego forma parte da aposta da Deputación de Lugo polo emprego amosada nos últimos anos. Solo no programa de Poemprego nos últimos tres anos, investíronse 6,6 millóns de euros que permitieron a xeración de 523 novos empregos. Engadimos eh, que, engadidos a esta última edición, suman un investimento superior aos 10 millóns de euros que es permiten xerar 831 novos postos de traballo. A deputación conta, ademais, co programa Ben Empregado, que xerou nas súas 4 edicións 600 novos empregos cunha inversión de 9 millóns de euros. Sumando tan só estes dous programas directos de emprego que facemos dende de a Deputación, se fixo un esforzo, un esforzo inversor de casi 20 millóns de euros e que permite a xeración de 1.500 novos empregos na provincia de Lugo que nos converte, sin ter competencias directas en emprego, na administración galega que máis inviste na xeración directa de emprego na provincia de Lugo. Xa se pode optar aos 37 empregos ofertados nos Concellos de Begonte, Castro Verde, Meira, Negueira de Muñiz, Palas de Rei e a Pobra do Brollón. Os interesados poden informarse nos Concellos ou a través da web da Deputación de Lugo.